Nos tempos de María Castaña había cousas moi antiguas e unha familia de labregos moi pobre, que non tiñan nada de roupa nin nada para comer. pero un día encontraron un tesouro nunha pedra moura, en medio de moitísimas moreiras. Había moito ouro para poder comprar moitas cousas, moitísimo. E foron a comprar á feira. e compraron moitísimos animais, porcos, vacas, para todos os veciños da vila. E así todo o pobo xa non era pobre. E a vila chamouse Moreiras. Chámome Estela, teño 11 anos e vivo en Moreiras. Chámome Fermín, teño 10 anos e vivo en Moreiras. Chámome Lúa, teño 6 anos e vivo en Moreiras. Chámome Abel, teño 7 anos e vivo en Moreiras. Chámome Lago, teño 9 anos e vivo en Moreiras. Chámome Icía, teño 6 anos e vivo en Moreiras. Sou do Brasil,